encontro de xente do audiovisual, creadores de distintas xeracións que teñen bastante que aportar. É unha experiencia polo alto, longo e profundo, e intensa e maravillosa. Te saca un pouco da esquizofrenia urbana para un pouco atoparte en outros tempos moi creativos. Para o Concello pode significar que pequenas partes da súa historia quedan aí jardadas. Deste pequeno concello, pequeno como a chanfaina, pequeno de orzamento pero grande de espírito. Unha aposta para que entre todos e todas nós creemos pezas audiovisuais fora da industria, o que nos permite moita liberdade. Hai máis mulleres no audiovisual galego das que se están a visibilizar. Aquí estamos. Una actividad cultural que no se ve muy a menudo por estos tiempos. Comimos como reis, a chanfaina estaba moi boa, isto foi unha gincana sen dormir. E logo tamén é moi interesante o intercambio con públicos non especializados. Unha das experiencias máis emocionantes e valentes e creativas nas que teño participado, pois longa vida para o Chanfaina Lab.